O 76.254 é un número que nunca esquecerán os veciños de Segán, no Sabiñao. O primeiro premio do sorteo da Lotería do Neno deixou principalmente entre esta parroquia e a de San Vitorio 3 millóns de euros dos 120 millóns que tocaron en Monforte de Lemos. 4 mulleres, as integrantes da Comisión de Festas de Segán, foron as encargadas de repartir a sorte. Fixérono a través da venta de participacións para financiar os vindeiros festexos. En cada boleto xogábase €1 a este número, €1 que acabou por multiplicarse ata 10.000. A alegría contaxouse por toda a localidade. Os veciños continuaban hoxe coa celebración na cantina de Segán. Son 10 números e venderon nos erramistas, e venderon todo, incluído Currelos, Villa Esteva, San Vitorio, Esqueirón, está moi repartido. Estamos encantados, repartiron, hai que onte bañámonos en champán, porque merecían, repartiron cartos a toda a parroquia veciña, todos temos un pellizquiño, creo, pode quedar alguén que mellor non estaba na casa no seu momento, eso. E, bueno, a nivel da Asociación de Veciños tamén nos quedamos con 2 participacións, é moi importante porque conseguiremos facer un local social que era unha cousa moi esperada por todos e, claro, non había... Estamos nunha época mala e, bueno, as invitacións non teñen cartos e, se non fora por isto, pois sería moi difícil leválo a cabo. O Grupo de Desenvolvemento Rural Miño Ulla, con sede en Chantada, contará con algo máis de 2,4 millóns de euros de fondos para investir durante este ano e o vindeiro e dar así continuidade ao proxecto. Así o aprobou o Agader no novo marco financiero do programa Líder Galicia e así o explicaban esta mañá en Chantada os responsables do GDR7 que aglutina os concellos de Chantada, Taboada, Carballedo, Monterroso, Palas de Rei, Antas e Portomarín. Sentímonos bastante satisfeitos porque, bueno, somos o terceiro grupo de Galicia que máis recibe, que hai outros grupos de maior índole de concellos con moito máis industrialización e todo eso que reciben menos diñeiro que a nós. Isto permítenos dar continuidade ao montón de proxectos que están presentados. Na actualidade, pois, hai 97 proxectos presentados, nos cales xa foron tramitados 54. Isto quere dicir que fixemos un traballo ben feito, temos moitos proxectos en reserva, e co cual, con estes fondos, están garantizados a gran maioría deses expedientes que están aí pendientes de recibir financiación. Somos unha zona moi dinámica, o traballo que se fixo desde o GDR de dinamizar o sector foi moi importante, traballamos de arreo para que a xente se vise involucrada, todo o mundo se foi ben recibido aquí, todo o mundo presentou, e, ainda que seamos unha zona do interior, a xente viu o líder como unha perspectiva ou con bons ollos para financiar os seus proxectos e para levar a cabo as súas iniciativas. Ardeu todo aí, non quedou nada, aí non quedou nada. O propietario da vivenda arrasada polas lapas na parroquia chantadina de Sabadelle na madrugada do domingo facía hoxe balance dos danos materiais sufridos. O interior da vivenda deshabitada quedou completamente calcinado a raíz dun foco que se orixinou pouco antes da medianoite do sábado. Pero aínda onte os bombeiros do Parque Comarcal tiveron que afanarse en labouras preventivas, xa que a primeira hora da mañá o lume parecía querer reavivarse. O servizo preventivo levado a cabo onte, segundo confirmou o sarxento do Parque de Bombeiros de Chantada, Vicente Simón, consistiu en sofocar novamente o lume que rexurdía timidamente entre os cascallos. Despois foron removidos e refriouse a vivenda, o voladizo e o contorno. Durante a noite anterior foron movilizados 2 vehículos e 4 bombeiros que acudiron alertados a través da central de emerxencias. Unha veciña do lugar de Castiñeira foi a encargada de alertar o 112. Chamou un veciño que viña da arbaca do establo e chamoume que me estaba arrendo a casa. E viñan rapidpai que viñan os bomberos, xa os bomberos e viñan os bomberos toda a noite. Mas xe de aquí ás 4 da mañá. Cando chegaron á vivenda, os bombeiros atopáronse coas chamas bastante avanzadas debido á cantidade de obxectos e material altamente combustible.
A axilidade do lume fixo que centraran os seus primeiros esforzos en evitar a propagación a unha das casas aledañas, tamén deshabitada e situada a tan só medio metro. A casa calcinada contaba con suministro eléctrico e algún electrodoméstico. A estructura era de madeira, no seu interior contiña mobiliario e roupa e servía aos propietarios para almacenar algúns obxectos, pero afortunadamente as paredes de pedra puideron evitar unha maior propagación ao exterior. Para min foi do congelador, foi un cortocircuito, para min. E vou botar culpas a nadie que non vin nadie. Que os veciños non viron nadie por aquí tampouco. Os usuarios das piscinas municipais de Chantada non poderán facer uso das instalacións dende o vindeiro xoves 23 de xaneiro. Esa é a data de remate do período de concesión da xestión das piscinas á empresa Gimnasios Pazos, que leva 11 anos a cargo deste servizo. O goberno local resolveu non renovar a concesión a esta empresa e iniciar o proceso para que a xestión sexa municipal. Un proceso que xerou certas dúbidas, entre outras cousas pola operatividade dos prazos. Finalmente, as piscinas deixarán de estar en funcionamento dende esta semana e, segundo explican dende o Concello, mentre se formaliza o proceso. A partir de aí vámonos dar un tempo aproximado de un mes, digamos que un mes e pico, hasta primeiros de marzo, para facer unhas pequeniñas melloras que hai que establecer, que según o técnico que visitou a mesma piscina, pois fai como un mes e pico nos dixo que había que subsanar certas deficiencias, que queremos poñer en perfecto estado de revista, para de alguna maneira incluso facer unha pequeniña inauguración de novo e, bueno, pois collelas a través do Concello. Temos que pedir disculpas, indudablemente, por ter este mes e pouco, estas 5 semanas, pois a piscina pechada, insisto, para esas pequeniñas melloras e para cando volvan os socios e os usuarios estén o máis contentos posibles, pois sentímolo moito, pero non nos queda máis remedio que facelo.